A demanda da ampliación do polígono de Xarás segue a súa tramitación administrativa na xuntanza mantida cos empresarios de Ribeira. O alcalde Manuel Ruiz e o conselleiro de Economía, Francisco Conde, informaron do estado do proxecto. O Concello vén de remitir á Xunta unha serie de modificacións urbanísticas requiridas para contar co visto bo de todos os informes sectoriais, co fin de proceder á aprobación provisional a mediados de ano. Se os trámites avanzan segundo o previsto, a aprobación definitiva sería unha realidade no último trimestre e acometeríase o proxecto de urbanización e a expropiación de terreos afectados co fin de que a obra se licite antes de fin de ano. No encontro convocado pola patronal, Francisco Conde tivo ocasión de comprobar a necesidade de dotar de máis chan industrial ao municipio ante a gran demanda. Son principalmente empresas relacionadas co mar e coa transformación de produtos pesqueiros as interesadas en dispoñer de máis terreos para a ampliación das súas naves. Francisco Conde informou das distintas liñas de axuda convocadas pola Xunta para polígonos e anunciou unha nova liña de subvencións para a posta en marcha de parques empresariais. O futuro polígono ocupará unha superficie de 300.000 metros cadrados na zona de Pedras Negras, en paralelo a Carballa. No caso de incrementarse a demanda, os terreos permiten futuras ampliacións.